continuamos cas jornadas históricas de Ribeira. En esta ocasión que nos toca este xoves, pois traemos ao relator Clodio González Pérez, que nos vai a falar dos cruceiros da Capela do Concello de Ribeira, que é un estudio desde un punto de vista artístico e histórico. En esta conferencia, o autor o que vai a facer é revisar os cruceiros. Se oye? No. A ver, ahora? No. Acerca máis. Ahora? Ahora sí. No. Pues, Sí, porque estamos en primeira línea. Claro. Que non se me oye, Óscar. Está abaixo. Afortunadamente era que me entendo. No, é que está apagado. Ahora, non? Ahora sí que se me oye. Bueno, pues nada. Decía que continuamos cas jornadas históricas de Ribeira. Nesta ocasión pues toca ao mestre Clodio González Pérez, que ao cal lle damos a benvida, a razón que se oye a Ribeira, e vamos a falar dos cruceiros de Capela do Concello de Ribeira, un estudio artístico e histórico. Nesta conferencia que se vamos a ter aquí, o autor vai a revisar os cruceiros de Capela de todo o Concello, as cruces de pedra situadas especificamente no adro ou nas inmediacións das capelas, as igrexas ou das ermidas, servindo como elementos de profunda carga religiosa e cultural de Galicia. Pois estes elementos son parte do patrimonio etnográfico galego e a miúdo tamén serven como puntos de parada en procesións ou devoción popular. Para todos aqueles que non coñezan a figura de Clodio González Pérez, pois decir que é etnógrafo, que é mestre, que é cronista oficial do Concello de Cente, do cal debeu nacer. Sí. É membro da Real Academia Galega con abundante escrita humanista, membro do Museo do Pobo Galego, da sección de Antropoloxía Cultural do Consello da Cultura Galega, do Instituto de Estudios Tudenses, foi representante do Consello da Cultura Galega na Comisión Técnica de Etnografía, órgano asesor da Consellería de Cultura e Deporte, entre outros moitos cargos, contando con múltiples recoñecementos. E agora, sen máis, pois paso a palabra ao señor Clodio. Volvo a dar as gracias por acercarse ao noso Concello e ten a palabra vostede. Moi boas tardes, moitas grazas pola presentación. Bueno, sobre o de Clodio, eu sei que a xente que para pronunciar, vamos a ver, eu teño fillos que naceron xa Clodios, pero eu nací en San Clodio, casi. E no Ribeiro, non? E tamén hai San Clodio de Quiroga, e San Clodio do Ribeiro, e hai San Clodio na zona de Ortigueira. É dicir que é o Claudius, que dá Claudio ou Clodio, as dúas formas. En caso de Mosteiro, se algún día van ali, que é o do Ribeiro, que é o gran mosteiro de San Clodio, San Clodio, é dicir, é por iso gustoume recuperar o nome de San Clodio, e é máis, ainda que dixeron isto moi dos cruceiros, hai unha obra de Emilia Pardo Bazán, porque ela ten obras sobre o Ribeiro, porque o home era do Ribeiro, era de Banca, do Carballiño. Entón, curiosamente, nunha das obras dela, El Cisne de Villamor, o protagonista chamase Clodio, debe ser do ano 1800 e pico, debe ser a primeira vez que se recupera o nome outra vez, porque ese nome é Clodio. Outros están recuperados, por exemplo, a Mare me corrente ali, pero este Clodio non se recupera. Bueno, dito esta pequena aclaración, voume falar dos cruceiros. Si pode algo menos de luz, non? Ou así, ou ben ben. Con luz. Non, con que ben. Eu non vou ler nada, entón non teño problema. E empezamos a mal. Pero en Galicia, iso é a modo de introducción, ainda que esta non son de Ribeira, pero é igual. É dicir, en Galicia hai dos tipos de cruceiros. Sí, así algo millor baixar un pouco de campo. En Galicia hai dos tipos de cruceiros. Isto sabemos todos porque os hai tanto aquí en Ribeira, e vai dicir como en todos os sitios non é certo. Porque fora da península do Barbanza non os hai xa. Porque Capela non os hai. Entón, é dicir, aquí o cruceiro máis tradicional de Galicia, máis tradicional, pero non máis vello, son os de Bararte, chamos, os altos. E pois están os de Capela que teñen unha área da que falarei moi determinada, unha área xeográfica. Bueno, hai estes tipos de cruceiros. Cales son os máis vellos?
Eu hai veces case tiro polos de Capela, posiblemente, documentalmente. Os outros tamén hai algún que xa o dan como no século XIV, XV, pero bueno, con todo iso, cando vai haber cruceiros da bomba en todo Galicia, vai ser a partir do século V, XVI, é cando empeza a haber cruceiros por todas partes. Non solamente en Galicia, tamén en outros que hai cruceiros. Ben, dito isto, paso a Ribeira. No Concello de Ribeira hai un total sobre os 30 ou 31. Hai veces que non teño moi en conta estes novos que se poñen agora, en menos cando están en sitios particulares, que poñen como adorno dun chalé, tampouco non é xa o cruceiro, porque aí con un chalé un cruceiro é un elemento ornamental, como aquel que pon un mornio, aínda que nunca mete millo nele, eso non. É dicir, o cruceiro é aquel que ten que fixo, que se mandou labrar por religión, por creer no cruceiro. Bueno, aquí hai, en Alviño hai un de Varal, en Artes hai dous, un ten un texto en galego, é un dos poucos, é o único aquí en Ribeira, en Carreira hai dous de Varal tamén, de Vara, en Castiñeiras un, en Corrubedo 3, en Oleiros 2, pero hai algún que son restos de un de Capela. Pero bueno, aquí damos dous. Olveira hai 6, é a que máis, xunto con Ribeira é a que máis ten, deles hai son 2 de Capela, Palmeira 5 e Ribeira 8, e dos que 3 son de Capela. Ben, dito isto, como poden ver que, bueno, aquí en varias, Ribeira, Olveira, vamos a ver, outro, xogan, é dicir, hai os dous tipos de cruceiros. O nome. Este é un caso que empeza xa na época de Castelao. Como chamarlle a estes cruceiros? Cando falo destes son os de Capela, estes, os de aquí. Como chamarlle? Castelao, guiándose por esa capela que están vendo, que é da Virxe de Loreto, aí no Porto do Son, pois a veces que chama cruceiros de Loreto. Eu non sei, el baseouse en que, bueno, se a Virxe de Loreto é a Bogosa do Mar, dos mariñeiros, pero que aquí non ten ningún culto. Eu aquí é rarísimo topar a Virxe de Loreto que se celebre como máis, menos como relacionada con o mundo mariñeiro. Aí el tivo un problema Castelao. Non se deu conta, ou non sabía, de que esa capela da Virxe de Loreto non é bella, é do mediado do século XIX, do 1858 ou así. É dicir, máis sábese que hai un crego heroal, que a manda construir. É dicir, non é unha devoción mariana que xa houvese, senón que é desa época. É o máis seguro, a máis polo tipo que é o cruceiro que está adiante é anterior. O que é que este cruceiros, como outros, como pasa aquí tamén con outros, despois a Virxe dá unha advocación calquera. Ainda que a Virxe, que aquí está sempre, aquí nesta zona predomina a Virxe con neno no colo, que ven sendo a Virxe de Belén. Pero en cambio aquí, en algúns sitios chaman Virxe de Remedios, ou Virxe da Saúde, aquí na vila, aquí no centro de Ribeira. É dicir, en cambio, noutras zonas, noutros concellos non predomina esta imaxe, nos cruceiros de Capela, predomina a Virxe orante, sobre todo na zona de Rois, e por aí é orante, é dicir, é a Virxe. Bueno, dito isto, pode ser que en alguma publicación, cando falan destes cruceiros, digan cruceiros de Loreto. Repito que nos meus traballos que fixen dos anos 80 e 90 sobre todo, que é a catalogación destes cruceiros, todos os cruceiros que hai deste tipo, non aparece Loreto ningún. O único caso é este, repito, o de Noal, e é unha vocación que do século XIX, mediados do XIX. Bueno, entón, como chamarlle a estes cruceiros? Porque de Loreto, de Capela, sí, teño unha capeliña, certo? Eu, a veces, cruceiros do Barbanza. Pois por unha simple razón, é que únicamente os hai no Barbanza. No Barbanza é na zona limítrofe. É dicir, fora daqui non hai. Todos que hai fora daqui son modernos.
Embrión, que xa é un barbanza moi escapado, moi xa de Santiago, hai 17. Embrión, perdón, en boiro 17, este xe é barbanza. Embrión, que xa é un pouco fora, 4. Dódolo 1, Lousame 6. Noia hai 1, o Caramiñal a Pobra 5. Portosón 15. Rianxo 16, Ribeira 5, Rois 18, despois, estes serían os que están ou no Barbanza ou no límite do Barbanza, como pode ser o Concello de Rois ou de Brión, que están no límite. Agora, xa un pouquinho máis longe, no de Ames, que é limítrofe co de Brión, hai 1. E xa pasando dos ríos, o do río Ulla e o río Tambre. Na parte do río Ulla temos un en Catoira, mesmo ao lado do mar, do río, perdón. E na banda no Tambre, fronte a Noia, está 2 en Outes. É dicir, fora dese territorio, repito, do que sería o Barbanza, está en Ames 1, Catoira 1, en Outes 2. En total, non chega ao 100 de cruceiros, destes cruceiros. Despois, nos que hai fora, xa son modernos todos. Despois, se dá tempo, falarei de anécdotas do máis vello destes cruceiros, do máis vello dos modernos, intentámonos. Ben, aquí está o plano. Aí teño o Barbanza, de amarelo, e hai o que está en oscuro son eses concellos que están limítrofes, pero ainda hai algún cruceiro. Está o de Valga, Ames que hai 1 e en Outes que hai 2. É dicir, o demais, todos estes cruceiros están exclusivamente aí. Por iso, de aí o que para mí o nome moi acaído é o de cruceiros do Barbanza, porque fora de aquí non hai. Bueno, antiquidade, pois son, dicir, non sei, un dos primeiros documentados é o de Teaño. Teaño e Bao, aí en Moito. O de Teaño, o de Bao desapareceu. O de Bao estaba na vila, pero foi trocado, foi cambiado por un de Varal a mediados do século XIX. E do de Teaño quedan restos, ou quedaban. Hai anos cando fixen o traballo. Deste conservas o contrato, que é do 1589. E o artista que o fai é Xoán de Vilasó, o vello, e faillo para Paio de Rus, por 10 ducados. É dicir, era un cruceiro de que volver alguna foto, que a fixen eu ali, antes de que o destruir, que fixeron. Pero, bueno, eu mandara unha nota cando foi fixen ese traballo ao Concello de Boiro para que o recuperase ou para que non evitar que desaparecese, pero non sei o que fixeron, francamente. Bueno, este é o documento. Bueno, aí está Xoán de Vilasó, a súa firma abaixo. Este Xoán de Vilasó eu creo que é moi importante porque este tipo de cruceiro de Teaño vai se repetir aquí tamén. Aquí temos os restos que quedaban do de Teaño. E este ao lado teñen o que como sería, a parte de abaixo se conservábase. E depois na parte de arriba únicamente se conservaba un anaquiño da Virxe, que era unha Virxe con neno no colo, e un anaquiño dunha cruz. Entón sábese cal era o perfil de a cruz. E aí está o cruceiro. Semellante a este, para mí, é este. Por exemplo, o de Espiñeiriño, que poden ser cruceiros da mesma época. E tamén, bueno, este. Agora, ese serían os máis vellos. Os máis novos, até cando chegan os cruceiros de Capela. Os últimos cruceiros de Capela, que se fan por devoción, son de finais do século XIX. É dicir, este que hai aquí, que é un da zona de Boiro, do 1876, debe ser os últimos que se fan. É dicir, no século XX xa se fan xa moi tarde e é cando se empezan a recuperar, pero por devoción, por decir, como era un cruceiro, non? Por devoción e por, como aquí se ten a ver, ten unha candea adiante, pois remate, deixanse de facer no século XIX.
cada vez máis a sustituirlos por cruceiros altos, cruceiros de vara. Ornamentación hai de todo. Hai uns que están moi ornamentados e hai uns que están menos. Por exemplo, aquí temos un que é de Brión, que está moi ornamentado, que ten en cada lado da capela, nun lado ten a San Antonio, no outro ten a San Francisco, no outro ten por detrás posiblemente é Cristo coa cruz do lombo ou San Diego de Alcalá. E na base ten na base no fronte da columna ten a San Martiño. Neste caso a Virxe non é como aquí, é unha Virxe que é orante, está así, está rezando, non é a Virxe que ten o neno, que en isto ten unha é distinto, porque a Virxe co neno significa alegría, e a Virxe do gótico é unha Virxe alegre que está xogando con ele. Normalmente a Virxe ten unha mazán diante e está xogando con ele. En cambio, a Virxe orante é unha Virxe triste, é a Virxe xa da Dolorosa, que é máis ben xa unha Virxe do Concilio de Trento. A diferencia entre xa, claro, que cada nesta época, o Concilio de Trento, que de unha religión de alegría, pásase ao Trento, que é unha religión de medo, de tristeza, de choro, de todo é a dicir, pásase a esa. Entón, de aí ven esa representación. Non é igual a Virxe con neno que a Virxe orando, dicir, rezando, soa. Nesta zona, por aquí, o de Xunqueiras, o da Pobra do Caramiñal, é de 1679 e é un dos moi traballados. Con todo iso, na columna non ten nada, pero en cambio a caixa da capela ten aí o Anxo da Barda, ten a San Pedro e San Paulo, é unha imaxe, é un cruceiro moi traballado. Arriba, ademais de Cristo, por detrás ten a Virxe, unha Virxe que debe ser da soidade, que está así, sola, é dicir, por detrás. E dentro, ainda conserva a imaxe da Virxe con neno. É dicir, ainda ten esa de alegría, e non de morte. Outro detalle, a policromía. Todos os cruceiros, non somente os cruceiros, senón vamos a ver, agora cando imos ao museo e vemos unha escultura románica ou romana ou grega, e vémola que é de pedra ou de mármore, e non ten nada. Iso é falso, iso estaba pintado. Os romanos, os gregos, o románico, o gótico, pintaban as imaxes todas. Aí, sin o Pórtico da Gloria, está pintado. Por exemplo, unha obra que o que non tiña pintura afectalle moito é a San Martiño de Noia. A fachada de San Martiño de Noia, que están ali os músicos e todo eso, estuvo pintado, e daí quedan restos en algún sitio. Agora, ao non pintar, está dando vendaval contra ele, e iso dentro de uns anos desgasta, é dicir, erosiona as figuras novas. Bueno, pois os cruceiros, en xeral, non estes únicamente, estaban pintados. Onde eu nací hai un que é no 1800 e pico, moi boa ademais, e ainda conserva restos da pintura. Estaban pintados. Cando se empezan a despintar, usando unha palabra así, a despintar, pois empezan no século a finais do XIX, e é por un artigo que publica Emilia Pardo Bazán, en un xornal de Madrid, expone que produces no libro de Mi Tierra, en 1888, que ela veraneaba en Mondariz, e nese artigo, pois non sei por que non lle iba a gustar os cruceiros que había en Mondariz e os petos de ánimas, e pon a dicir que, bueno, que unha mamarachada eso de pintalos así, con esas cores tan rechamantes, con todo eso. Bueno, tanto é intuitivo que reproduciron aquí un montón de varios xornais galegos, e a partir de aí empezanse a sacar a pintura, a non pintar, cando hai veces son moito máis expresivos. E digo que o éxito porque cando foi o ano seguinte
xa varios cruceiros de Mondariz e daquela zona e Petros de Ánimas xa estaban sin pintura. Quere dicir que a xente colleron e quitaron a pintura. Os cruceiros todos, repito, estaban pintados. Aquí temos porque agora estamos coa estética da pedra, gustanos máis a pedra, pero antes era a pintura, e ademais a pintura ten outro detalle de que tapa as faltas do escultor, dalle rasgos que o escultor nun tamaño tan pequeno non pode, como é os ollos ou a boca ou así. Ao pintala, ves, en cambio, se queda solamente a pedra, non é tan expresivo. Este en particular é o de Ambo pequeno. Esta foto fixe nasceu, a que está pintado, o Cristo pintado, o ten sobre 40 anos, que foi cando fixeron estas fotos, e a outra non, a outra moderna, é da agora. A outra xa non ten a pintura. O que si conserva a pintura foi a da Virxen, en todos os casos conservaron os cubanos que conservan a pintura. Non se pode ter en conta que isto é obra, que sexa unha pintura dun artista. É obra dun señor, dun home que está a brocha e que normalmente o que fai é estar repetindo, vai repetindo a roupa, se o pano de pureza de Cristo era oscuro, ou marrón ou negro, pois se vai facer igual, é dicir, tampouco non se pode buscar aí unha calidade pictórica. A vocación religiosa. Xa dixen que aquí en Ribeira todos os descruceiros teñen a Virxe con neno no colo, que é a Virxe de Belén, que chaman así en algúns sitios. E aquí, no caso de Palmeira, hai unha Virxe de Belén, que aí teñen a foto, que non é un cruceiro de capela, pero ao fin e ao cabo é unha capeliña. Aquí, aínda que se represente así sempre, o neno, temos Virxe da Saúde, xa aquí en Ribeira, Virxe dos Remedios, en Deán, Nosa Señora dos Remedios, Madre dos Remedios, e pois había un Santa Clara, que agora xa non hai, da que veremos despois, que é o de Deán Grande, que lle puxeran ese nome, Santa Clara pintaran as básculas de molde, agora non as ten xa esas letras, pero era por unha igrexa de Santa Clara, creo que pede por ali unha igrexa de Santa Clara, porque a imaxe, iso sí que non ten nada que ver, a imaxe, porque isto, a Virxe da Saúde pode se representar con un neno Xesús, ou dos Remedios representase con un neno Xesús, pero Santa Clara é unha fundadora, é unha monxa, é a fundadora das clarisas, das franciscanas, é dicir, non ten nada que ver con que teña un neno no corpo. Cruceiros vivos e cruceiros mortos. Os cruceiros, en particular, os de Capela ou do Barbanza daqui desta zona, deste concello, son todos cruceiros vivos. E quere dicir vivo? Que teñen devoción, que a xente continúa poñéndolle flores, poñéndolle candeas, é dicir, e non é como outros que están abandonados. Xa non teñen ninguén, xa non perderon esa devoción de cando se construíron. Os de aquí non. E eu creo que aínda, polo que puden comprobar, que estuve por aquí estes días, de que algún deles teñen aínda agora máis flores e máis tal que antes, e cando viñen eu hai 40 anos. Por exemplo, ábralo. Vaya, pues aquí. No. Toquei un del día. Aí está, bueno, sobre dos. É dicir, aquí temos un caso do Viso, do que falarei máis adiante, e agora vamos a empezar os cruceiros de Capela deste concello. Non, pasei, a ver se saltei eu. Era aquí. Unha aclaración que tiña que facer. Eso sabía iso. Antes de seguir, vou facer unha aclaración, xa lle comentei aquí. O cruceiro de Moldes de Quene. Eu non sou de aquí, entón non me vou a poñer nin da lá nin da colar. De Quene. Bueno, non sei, cando foi que fixera o traballo estes os cruceiros de Capela, xa tive problemas, e xa non me metín en Ribeira, e Viteiro, e eu, mira,
pero, porque, por exemplo, aquí teñen, esta é unha toma de imaxe dunha página da rede de patrimonio cultural. Consta de moldes e consta da parroquia de Oleiros, San Martiño, Ribeira. Este dano como de Ribeira. García Ballón, Carlos García Ballón, que viviu ali, vivía en Algo, vivía en Xuño, ten ali na casa, de uns cruceiros, nun librillo que se titula Ribeira, guía urgente, pero apasionada, de 1998, dao como de Ribeira tamén. De Ribeira. Que menos que o cronista, non? Que menos que o cronista que non o fixera de Ribeira, non? Bueno, pero eso... En cambio, aí temos, por exemplo, a Wikimedia e outras máis, Crucero de Moldes, a Pobra do Caramiñal, que máis fai unha festa. Eu lembro-me de que este cruceiro hai 40 anos, pois estaba, como a todos, non abandonado, pero xa non como agora, que aquilo está con flores, fixeron o cercado, hai un sitio para poñer ali as candeas, as velas ali, é dicir, é eso. Entón, moldes, este dano de Lesón, Xunta de Galicia, parroquia de Lesón, Pobra do Caramiñal. É dicir, teñen que agora, para cando o redactar o traballo, se se redacta e se publica, pois a ver, claro, en que se fundamentan moitos outros, porque senón eu teño que evitar, eu non podo meterme en conflito. En conflito non, porque non sei, porque posiblemente parece que é o camiño, non? Eso pasa en moitos cruceiros, porque a veces son cruceiros era como, tiñan como un marco de límite de parroquia, e aí podía acabar unha parroquia e empezar outra. Ahora pasan os anos e o problema é dicir, é que puxo o cruceiro, esta parroquia ou outra. Bueno, as festas fan ali. Empezamos cos cruceiros ahora de aquí. En Olmeira temos o dos Piñeiriño. Eu creo que para mí este cruceiro pois, é do século XVI ou comezo do seguinte. Estaría en relación co Xoán de Vilasó, o de año, que é do 1580 e tantos. É dicir, é un cruceiro normal, un cruceiro non é moi alto, dentro está a Virxe Colero, é dicir, conserva ainda a devoción, porque ten ainda aí un farol. Esas fotografías son de hai 40 anos. Ahora imos ver as actuais son estas, empedrado no por diante, está empedrado, canto non estaba así, e continua igual, se mantense o mesmo. Únicamente que agora, como deste lado daqui, hai un arboredo moi grande, hai moita sombra, para fotografiar non é como antes, que antes estaba solo, estaba ali en a entrada da aldea, sin máis. E pasamos a outro que para mí é dos máis importantes, bueno, é dentro dos cruceiros, é dos cruceiros este de aquí do Barbanza ou de Capela, é o máis alto, é moi alto, o cruceiro do Viso. Nesta fotografía que non é miña, ten unha esqueira de madeira, despois puxeran unha de ferro, iso tiñan fotografías de lá, e depois quitaronlle, cando foi que puxeran o xardín alrededor, quitaronlle. Este cruceiro, como sucede con outros que están así lonxe das casas, que se están no medio do monte, usáronse case sempre como cemiterios. A Igrexa prohibía enterrar os nenos non bautizados e os fetos. Entón, ao prohibir enterrarlos no cemiterio, a xente, pero non é solamente aquí, estou falando en todo Galicia e en outras partes tamén. É dicir, a xente procuraba un sitio sagrado, e para eles o sagrado era un cruceiro. Este non ten marcas que eu saiba, pero eu coñezo un da zona de Vila García que non hai dous ou tres vellos, non son de Capela, son de Vara Pereigual, que lle poñían as iniciais. Están os chanzos e mesmo a columna chea de letras iniciais, que son a de nenos que están ali enterrados, que enterraron ali. Este en particular falara con un señor que xa debemos morrer
porque xa que era moi maior, que vivía nunha casiña ao lado, unha casa ao lado, ali, vamos a ver, fronte ao cruceiro, sería a esquerda, ali unha casa, para aí dúas, me parece que antes había unha pequena únicamente. Estuvo ali falando comigo, moi amable e tal, e comentábame que ele dice moitas veces enterrar aquí, e dixo, bueno, dixo, cando se deixaron de enterrar foi na República, porque na República o goberno nacionalizou os cemiterios e deixáronse da iglesia, que era, entón, nesa época enterrábanse no cemiterio. Dixo, despois da República volveron outra vez algo, pero xa menos, dice, cada vez menos. Dixo, eu varias veces saía de noite cando ia así ladrar o can e tal, e cando eles e dicen, mira, enterrados ben, porque vi unha pedra, porque non era o primeiro que o levantaban os cans despois, os centros mortos, os nenos non bautizados. Dixo, entón, e as pedras que había aquí, dixo, ahora como iso, se deixou de facer, aproveitanse aquí nun valo, dice, que había aquí un muro que tiña ali. É dicir, que é algo que está confirmado, pero non únicamente neste, está en moitos cruceiros. Hai un caso, pero un caso, mesmo en Pontevedra, no centro de Pontevedra, que é un cruceiro que está na Ponte da Barca, agora está arriba, pero antes estaba baixo ao lado do mar, ao lado do río, na parte do río, e aí, no 1800 e pico, hai denuncias de sanidade porque enterraban nenos ali. E aparecían igual que aquí, os cans levantaban, é dicir, de noite, pois os cans levantábanos. Aí, repito, que hai queixa de sanidade e despois do Concello, de que prohíben que se enterren ali os nenos. E era mesmo en Pontevedra. É dicir, repito que cando me digan isto de que aí enterraban nenos, non hai ningún, era normal e era o sitio onde se enterraban. Ou senón, despois a Igrexa permitiu, iso non me lembro tamén, de que, non sei, agora xa é distinto, pero que os non bautizados enterrábanos por detrás da igrexa, é dicir, nunha parte así do cemiterio máis fora, ou case no muro, por fora do muro, enterrábanos. Este é pouco tempo, uns anos, que pasaba iso. Agora, teñen en conta que xa non hai limbo, o limbo foi suprimido, entón, ao ser suprimido o limbo, pois xa non hai ser nenos, xa todos somos naderes, xa son cristianas, ou son, bueno, que sei, pero non hai limbo. O limbo desapareceu. Bueno, época deste cruceiro, pois posiblemente por tipo de forma, eu poño tamén desa escola de Vilasó, igual, o capital é igual, é dicir, non ten tampouco, únicamente que é moi alto, pero despois polo demais é exactamente igual. Aquí está, nesa época, hai 40 anos, tiña a portera de madeira, a Virxe, según me contaba o señor este, na República foi desfixeronla, tiraronla e escachou, desfixose. Houbera un señor que a pegara e que a repintara. Iso é o que contaba ele. E agora como está agora? Agora ten un xardín alrededor, e agora sí que ten máis culto, porque daquela tiña menos, eu non sei se me lembro de que tuvese ali algo diante, algunhas flores ou algo así, pero non como agora, porque agora até lle fixeron como un sitio para poñer as velas, as candeas. E flores cunha diferenza. Antes a xente poñía flores das que había nos campos, pero agora, claro, o nivel económico actual é máis alto, son flores de floristería. Moitos teñen flores de floristería, é dicir, que non... Aquí está a Virxe, vese moi mal, porque este é outro problema destes cruceiros, que non hai forma de facer a fotografía das imaxes. Antes, ainda así, pero é que agora, como están con chave moitos deles, eu comprendo porque rouban, para que non lle rouben a imaxe. Pero non se sabe quen ten a chave, non se sabe para abrir e para fotografialas. Iso é un problema. Repito que si, o motivo é ese que a rouban. Eu non sei, aquí teño todas imaxes, pero na zona de Roixa, por aí roubaron varias, varias imaxes. Porque aí non están con reixa, non teñen nada. Bueno, que está outra vez. Ves, o que dicía antes, aí temos como unha para que os tirios ou as candeas esas non se apaguen, están aí dentro. Eso que é
un crucero que está no medio do monte, está no eixo do monte. Tampouco me extrañaría que neste sitio se non celebrasen ritos destes rituais agora, non sei como chamarlle, demoníacos ou satánicos, algo así. Tampouco. Que eso pasa con frecuencia. Sobre todo nas encrucilladas. En moldes. Sí, hai en moldes pasa, sí. Pois este está máis longe do que por aí anda tamén agora no medio do monte. En Santiago de Compostela, non sei como ando de tempo, ben, en Santiago de Compostela, non sei se sabe que hai o Vía Crucis do Pedroso. É un Vía Crucis que empeza abaixo, empeza na igrexa de San Francisco e remata arriba na cruz, que é de 1900. Bueno, pois as cruces, hai anos que fixeron un traballo sobre ese Vía Crucis e algunha das cruces quedou no medio do monte. É dicir, ainda que agora o Pedroso para pasear eso abrir un camiño por outro sitio e os camiños vellos quedaron no medio do monte. Bueno, pois nunha desas cruces que estaba moi mala na cedreira, foi a miña sorpresa que había un vaso con sangue, unha galiña negra ali morta e non sei máis cousas ali de... E depois preguntei a uns señores que estaban ali máis abaixo, en Casas Novas, preguntei, pasa isto e tal, e xa estaban, eran un señor maior e dúas señoras maiores. Dixo, e tal, ande che serás que ten, bueno, un fulano ali, un veciño que tiña emigrantes, estes pobres que traía para prostituir, non? E dice, han de ser desas que van arriba, e claro, esas sí que creen, é dicir, depende da zona, se son de Santo Domingo, hai zonas onde a creencia destes ritos é moi importante. Dixo, han de ser as que están con ese señor, con ese tal, con fillo de tal, que hai veces que van por aí arriba e tal, e estaban... Bueno, pois, repito que é algo que ainda se vai a por aí. Santa Uxía de Ribeira, crucero do Castelo. Para mí é, polo tipo, é da mesma época, máis ou menos, deste año. Pode ser do 16 ou de comezo do seguinte, exactamente igual, a mesma disposición, a capela, non sei, igual foi algo reformada. Isto era, hai uns 40 anos, que tiña un peto de madeira. Casi todos teñen peto. Os cruceros agora non os teñen por unha razón, por eso mismo, rouban o peto e fastidian o cruceiro. Eu coñezo algún que tuveron que quitarlo porque metían unha desa para quitarlle a reixa, é dicir, entón, para evitar ese problema, non teñen peto. É dicir, este tiña peto, daquela época, como hai outros máis que tamén non teñen aínda de ferro, aínda o conservan. Pero ese que dice de que século é? Pode ser polo tipo así do capitel do 16, que sería 1500 e pico. Como a placa pon 1800. Non, a placa é aparte. Vamos a ver, si falar dela. A placa é a Virgen de la Salud, 1867. É imposible que non se axusta a forma do cruceiro a esa época. Además, nesta época xa casi non se fan cruceiros destes. Isto ten que ser unha reforma que fixeron ou algún devoto ou devota para restauralo, é dicir, algo así, non ten nada que ver para mí non ten nada que ver, además nin o Cristo da arriba, o Cristo non ten nada que ver, tampouco que ver con esta época, é moi anterior. Este é a Virxen con nero no colo e con a mazán, ela na man, e el tamén ten como outra bola, é dicir, é unha Virxen que está xogando. E aí temos o de Virgen de la Salud, 1867, que repito, que seguro que foi algún devoto ou devota. E tamén eu vou a chamar Virgen da Saúde, cando, non sei, en outra zona, en outro, por exemplo, en Deal, chamanlle Virgen dos Remedios, non é? Repante, sí. Sí, dos Remedios, e en outros sitios máis, sí. Bueno, ese é como está hoxe, xa sin peto, a porta que lle puxeron agora, que é de aluminio, pero é moi ancha, casi non se ve a imaxe queda moi aí achicada. Eu creo que aquí, en vez de poñerlle, só está de moda poñerlle así aluminio con cristal,
tal vez con ferro, non? Unhas chismas de ferro, vese, permite ver, e o aluminio non deixa ver, e o cristal. Este cruceiro tamén agora podíase recuperar a parte dos chanzos que lle faltan, das escaleras que lle faltan, e sobre que quitarlas para achar cando foi a estrada. Pero hoxe, por aí o tráfico é mínimo, o tráfico ahora casi non hai por aí de tráfico, e podían quedar máis bonito recuperar a parte que lle falta, esas escaleras que faltan aí. Sí, porque non, agora non hai casi tráfico, e pasan igual, pasan moi ancho como para pasar. Bueno, é un cruceiro con moita devoción, aquí teñen flores, hasta hai unha coroa, feita hai uns días, é dicir, que ten moita devoción. E xa daquela, cando eu viñen, tiña unha bombilla dentro, prendida día e noite, unha bombilla, que agora non sei agora se a manteñen, pero a ver se ven esta foto. E aquí está, non ven? Aquí teña a bombilla no lado da Virxe, veselle a bombilla. Estaba noite e día prendida. Bueno, e aí está. O que comentaba eu, que agora podese facer perfectamente as escaleras que lle faltan, que quedaba máis bonito, ou aquí o tráfico hai pouco e pasa, calquera coche pasa por aí. Nunca parece que está, queda algo, falta algo, falta eso. Sí, falta a continuación. Ya pequeno, Cruceiro dos Remedios. Este xa vin antes esta foto pintada. Así estaba cando eu visitei lá nos anos, hai 40 anos, nos anos 80. Tiña un faroliño diante, arriba, que agora sustituíron por outro tipo de outro farol, pero máis alto. É o único de Ribeira e dos poucos que hai por esta zona que consta que nos mandou facer Ioano. E solo Andrés Gómez. Despois hai un FDO, que pode ser un fallecido ou algo así, e pon un ano 1646. É dicir, este é o único, repito, dos cruceiros aquí de Capela de Ribeira, e en xeral hai moi poucos datados así que teñan data. É dicir, sábese que non mandou facer, porque a palabra de ísolo non quer dicir que o fixese el, que o pagou, entendes así. Isto non é que dicir que o fixera el. Ora, pode ser que fose un canteiro e que o fixese el tamén, pero normalmente é que o paga, é dicir, quen é o que paga a obra. Está a Virxe de tempos tamén. E isto é como é, isto é actual. A situación actual, pois, limparon algo a pedra, entón xa non se ve tan ben como antes, e, ademais, puxeron un farol aí diante, e ten flores, é dicir, é un cruceiro que, bueno, que sigue tendo devotos, ou devotas sobre todo. Aquí está outra vez, a Virxe está pintada, aquí se vese a través do vidro, que se ve tamén o fondo, pero bueno, ten como a coroa, está con el no colo. É unha imaxe moi popular. Aquí hai que ter en conta que non imos buscar aquí obras de arte, non? Pode haber alguna, pero son imaxes moi populares. E pasamos ao de Deán Grande, o que chamaban Cruceiro de Santa Clara. Non sei agora se ainda mantén, pero agora xa non ten o nome. Este, para mí, debe ser do 18 ou xa do 19. É un cruceiro máis moderno, de todos eles. Aquí teñen que tiña, nesta época, hai 40 anos, tiña un farolillo, e por debaixo, en letras desas de molde, que se pinta por riba, poñía Santa Clara. É dicir, digo que antes de limpado, agora non, agora teñen aquí, desde que o limparon, desde que lle quitaron, pois non ten nada de Santa Clara, é dicir, tamén lle quitaron o farolillo, e agora non ten nada que ver con iso. Antes, o de Santa Clara, só dixen que era debido a unha igrexa, non, que hai nesa zona, pero
imaxe non ten nada que ver coa representación de Santa Clara. Esta é unha imaxe da Virxe con Neno, sin máis. É un cruceiro que tamén ten devoción, conta con devoción. Ten na vara, na columna, aí ten un peto de ferro, e un peto de ferro, é dicir, aí. Aparecen xa en un plano do século XVII. Este? Sí. Tanto o de An Grande como o de An Pequeno na Real Audiencia. Pues pode ser, igual. En cambio, a cruz, en particular, non é moderna. É moito máis moderna, Sí, moderna. A cruz é moito máis moderna. A cruz de arriba, en particular, outro, bueno, pode ser aproveitado, a mesma parte de baixo, pero a cruz debe ser do 18, 19 casi. Sí. O digo, 19 ou ainda do 20, ao principio. A cruz de arriba. Agora outro, se pode ser que aproveitasen aí aproveitar a columna, bueno, así, o pilar, e algunhas pedras da capela tamén. Restos de cruceiro de capela. Un que casi seguro é o de Oureiros, o cruceiro do cruceiro, que está ali, onde está o colexo este de Oureiros, na parte de atrás. É dicir, tanto os chantos, as escaleiras, como a vara, non ten nada que ver con o de arriba. O de arriba é un Cristo que pode ser do 16, 17, o Cristo de arriba. Ademais, é un Cristo que ten moito espigo para metelo, nese caso, na capela, no teito da capela. En cambio, aí non pega conto. Porque tamén pode-se pensar, bueno, é que pode faltar aquí un capitel. Non pode ser un capitel tan grande, porque esta columna tampouco non é para ter un capitel. É dicir, a máis o normal é que un capitel non fose como tan grande, ainda que escachase, e ao escachar que non caese o Cristo. É dicir, eu creo que é unha peza aproveitada isto. Hai algún máis tamén, noutros cruceiros destes que tamén son aproveitados. E agora imos aos cruceiros do Barbanza modernos. Como ainda hai tempo, non ten un poquinho de tempo, 4 minutos, bueno, acabo. Así vou contar unha anécdota e acabo tamén, se estou acabando. Unha anécdota. Vou dicir cal é o primeiro cruceiro de capela que se fixo. Eu fui bolseiro do Museo de Pontevedra, nos anos 60, 70, e fasto porque veio o arquivo do museo eso. E se me pa atención que había un cruceiro, que había fotografías de un cruceiro destes. Logo, ese cruceiro era unha copia dun cruceiro de Rianxo, que lle mandou facer a Diputación de Pontevedra para Franco. Supoño que igual non sei se estará lá en Sada, en Beirás, non sei que será. Pero aí hai fotografías de cando, antes de mandarlo, de entregarlo a Franco. Eu, nos anos 53, que me quedo, 54, quer dicir que para mí eran os primeiros en recuperar este tipo de cruceiro. Foi cousa de Figueira Valverde, mas Figueira Valverde, de Castelao e tal, e dixo, o cruceiro para Franco, igual dirían a Diputación, e non un de vara, vou facer un do de Castelao, dos de Capela, que era de Rianxo. Aí que Rianxo non sei se a función que máis hai, pero bueno, pois ese, para min, é a primeira recuperación de un cruceiro de Capela. A partir de aí, sobre todo a finais do 19, do século pasado, puxose de moda, e agora poden ver en Vigo, e poden ver en Vigo, por exemplo, na Vila Castelao, que é onde fai a festa oferta, onde está nesta praza da América. Ali hai un cruceiro moi grande destes de Capela, que é en memoria de Castelao, porque ali empeza a Avenida de Castelao. E en outros sitios máis, é dicir, na Coruña hai tamén en Santa Margarida, en moitos sitios. É dicir, é un cruceiro son moi bonitos, por a Capela, entón, é dicir, hai varios. Este é un daquele do Queimador en Artes, é da segunda metade do 19, do 20, debe ser 60, debe ser por aí, 70. O autor é un tal Ramos, de Rianxo. É moi sinxelo, non ten tampouco un cruceiro moi sinxelo, feito moito en máquina, porque está todo cortado as... Ben, a imaxe é a Virxe con Neno,
Aquí está outra vez. E pois está este, que este é un gran cruceiro, de moderno, de toda. É un gran cruceiro. Sí, é un gran cruceiro este, é dicir, quer dicir que, non sei, había un escultor, eu coñecí, non sei se morrería, aí na zona de Rianxo, que se dedicou xa de xubilado a facer cruceiros. Era un señor, é dicir, facía ese tipo así de cruceiros, algúns moi bons, é dicir, non sei de quen será. Relacionados con estes cruceiros, temos algo que únicamente hai aquí tamén, nesta zona, que é estas columnas cunha virxe arriba. No fondo é, digamos, un cruceiro sin cruz. É dicir, este é o das Angustias de Bretal, é dicir, aí está unha fotografía bella e unha nova. Este é o de Porto Chouso, a Santísima Trinidade, este no 86, que é unha cousa así rara, unha curiosidade, porque ten aí a Deus, a Cristo e ao Espírito Santo. O este, que é o Rosario de Olveira, este é do 1998, este, bueno, está moi diciante, ni é cruceiro, nin é cruceiro tampouco de capela. Ademais, a Virxe non é do Rosario, a iconografía propia do Rosario, mas ben é unha Virxe da Soidade. Así, está con o Rosario, a Virxe do Rosario ten o neno ao colo, ten o neno Xesús, é semellante ao Carme, pero está con o Rosario. Bueno, e nada máis. Se quere facer alguna pregunta, a ver. Quedamos todos. Si Quedamos emplazados para cerca das letras. Pois chamamos outra vez. Porque dado que hubo que aplazar o da charla, entón, xa repites outra vez. Además, podemos meter non tuvo difusión do acto, entonces quedamos e lo ofreceu a volver para a Semana das Letras a volver a dar a Lustre Rivas unha. Ademais, se temos máis tempo, tamén se pode falar, se tendo máis tempo, pode se dedicarlle máis tempo a toda a contorna dos tres cruceiros, que pode ser cruceiros ainda deste tipo de Barbanza, de Brión, ou de Rois, ou así, porque Rois é o concello que máis cruceiros destes hai, en Rois, o concello de Rois, é o que máis cruceiro de capela ten ten, porque é dicir, está tamén o de despois, porque non é o Porto do Sol, o que máis cruceiros teñen destes, é dicir, máis cruceiros máis vellos, porque despois están o de Vara, son moito máis recentes, é dicir, xa non houve unha época aí que se dedicaban a facer estes cruceiros, eu creo que é o século XVII, creo non, polo tipo deles, o XVI, XVII, XVIII. Hai un de que se discute a data que non se sabe de seguro, que está ali en Vilachán, en Rois, que é un cruceiro moi bonito, desde de capela, pero nos anos 50 ou por aí, houve un señor que o repicoulle as letras, porque ten a data, porque dice que non se lía. Eu falei con ele, porque esa zona é unha zona que conozco bastante, falara con ele, xa correu, e dixo, e claro, como non se vía ben, ali puxeron de 1300 non sei que, e hai unha equivocación, e non é un 3, é un 5, porque a forma é igual, é unha forma, entón, de aí ven unha discusión se é o máis bello ese, ou se é o máis bello outro dos cruceiros de capela, se é ese de Vilachán ou é o do outro parte. Bueno, moitas grazas. Sí. Muy ben. Ahora vamos a parar uns minutiños e temos despois a de sobre Valle Inclán.